Nós non imos trocar de lingua, é outra cousa. Acabe dunha vez de meterles na cabeza reis e pelexas que non lles sirven para nada. Ademais, déixese de enseñarles rezos e catecismos. A doutriña que a deprendan na casa, se os pais queren. A escola é para o que é, non hai volta a quedarse. Despois desa responsa falouse día con algúns veciños, e aunque lle tiñan tirria, déronlle todos a razón. Firmaron xuntos un papel que non sei a onde mandaron, pedindo que levasen da aldea a don Alfonso, e denantes de que pasara un mes xa se fora. A volta de pouco chegou Eladia. Eladia é moi nova. Terá 20 anos, digo eu. Parece mentira que sexa maestra con tan pouca idade. Naceu en Betanzos e fala galego connosco. Eu de seguida lle collín cariño. Tan agarimosa, tan rideira. O día que chegou foron á escola moitos veciños. Todos dixeron que estaban dispostos a axudala no que fixese falta. Moitas gracias. O que quero por agora é que manden os nenos á escola, respondeu coa súa fala manseliña. Despois, preguntounos varias cousas. Eu quería que se fixase en min, e fixouse, porque lle respostei mellor que a ningún os leiros de historia. Balbino dixo: ti eres o máis adiantado. Non colles fachenda por eso, pois todos ignoramos máis o que sabemos. Se algún día me malo ou teño que viaxar, ti estarás no meu sitio. Púxeme ledo como unha pascua. Os outros rapaces olláronme con sonreira. Na miña casa estaban abrallados cos esforzos que eu facía para ir todos os días á escola. Moitas veces teño erguido ás 3 da mañá para escadollar e xuntar moños. Enxaboaba a cara no regueiro e ás 8 estaba no pazo, cos brazos cansos, as mans cheas de talos e o proído das esganas no pescozo. Eladia parecíame un anxo, unha criatura baixada do ceo, sen azos para facer mal a ninguén. Unha velaíña branca. Non me fartaba de ollar o seu pelo, crecho como a un niño de carrizo, as mans xeitosas, polidas, a cariña, os ollos, o corpo todo. Que sei eu? Quixera estar de cote con ela, sempre a súa beira. Un día deume un bico porque souben explicar o descubrimento de América e sentín-una gurgullar no peito. Nunca me pasara tal. O corazón batíame depresa e foi como se me estordegase o sangue no corpo enteiro. Na parroquia todos dicían que eu era moi expelido e que debía estudiar unha carreira en Santiago. A xente gusta de dar o peteiro. Para estudiar na vila hai que ter cartos. E meus pais son pobres. Deprendín moitas cousas, é certo, pero o único valemento que tiña para min era o ser estimado por Eladia.